Ola, queridos amigos e amigas das residencias. A situación sanitaria impide que poda estar aí con todos e con todas vós para felicitarvos en persoa as festas de Nadal, para compartir unha merenda ou para compartir unha boa conversación. Por iso, quixemos facer chegar este vídeo para, polo menos, dirixirvos unhas palabras. Este ano 2020 foi un ano moi complicado. Foi un ano cheo de dificultades e cheo de cambios para todos. Sen embargo, vós demostrastedes unha gran capacidade de adaptación. Demostrastes que con esforzo, que con paciencia, que con unión e con cariño afrontades mellor as situacións tan duras como as que nos tocou vivir. Con intensidade de traballo, con dedicación do persoal que vos atende. O que lle quero agradecer o seu esforzo e a súa dedicación. En nome propio tamén de todos aqueles que conformamos a Diputación de Lugo, quero enviarvos esta mensaxe de felicitación, de recoñecemento, de forza e de moito ánimo. Desexo que o próximo ano, vindeiro ano 2021, veña cargado de novas ilusións, de esperanza e de saúde para todos e para todas vós. E para todos tamén, os veciños e veciñas da provincia de Lugo. Estou seguro que temos por diante moitos e bons momentos para compartir xuntos. Unha gran aperta, bon Nadal e bon Ano Novo.